Sanxenxo continúa sendo a capital do turismo de Galicia. Segundo o alcalde da localidade, Telmo Martín, o Instituto Nacional de Estatística volve a situar a vila do Salnés como destino favorito dos visitantes na comunidade. Uns números de pernoitas que seguen aumentando cada ano. En o último trimestre resulta que Sanxenxo tuvemos máis de 190.000 pernotacións, e iso non digo eu, o dice o Instituto Nacional de Estatística, o que significa que son no mesmo tramo de ano, o trimestre do ano 2018, tuvemos 22.000 menos. Segundo o alcalde, os visitantes elixen Sanxenxo por toda a oferta turística de calidade que ofrecen tanto a vila como o Salnés. Telmo Martín mandou unha mensaxe para os que se queixan do clima, asegurando que esta é unha comarca que ten moito máis que sol e praia. Aquelas persoas que veñen a Sanxenxo, que lle agradecemos moitísimo, buscando solamente sol e praia, e se están un par de días que non ten sol e praia se marchan, a verdade é que tampouco me preocupa moito. A nós nos gusta aquela xente que ven estar duras e armaduras, e que ven por outros motivos, que non veñan solamente á praia para ir ao sol e poñerse morenos e a nadar. Se pode disfrutar moito das praias tamén, e temos senderismo, temos restaurantes, temos cultura, e tamén o comercio Sanxenxo, e creo que da comarca do Salnés agradece un pouco que de vez en cuando veña un pouco de choiva, porque é bo para comprar nos comercios e para que o viño albariño estea mellor para o ano que ven. Moitas gracias. A aposta por unha oferta turística de calidade e a desestacionalización permite que aumente o número de turistas non só en Sanxenxo, senón tamén en toda Galicia. A comunidade acadou o seu récord con máis de 2 millóns de visitantes no primeiro semestre do ano, datos que se reflexan nas Rías Baixas, con máis de 550.000 visitas e superando o millón de pernoitas. O principal destino, o principal xeodestino son as Rías Baixas, onde estamos agora, o que quere decir, como ben decía o alcalde, que non só se vive de só de praia, senón que hai moitos recursos asociados, por exemplo, as rutas do viño, por exemplo, a cultura, o patrimonio, etc. O conselleiro de Turismo asegurou que o sector está sendo un motor de emprego en Galicia, ascendendo o número de profesionais a máis de 124.000 e xerando preto de 120 millóns de euros para o sector hoteleiro.